o que marca a Xunta e a Unión Europea. Prazas vacantes, excedencias, concellos que recurren a vixilantes municipais para facer as funcións de policías locais, plantillas con menos de 3 axentes, servizos nocturnos en cubrir, falta de personal para realizar cada servizo entre os efectivos. O grande déficit que presenta en Galiza non entende de cidades, de vilas e de pequenos concellos. A crise agravou as carencias das unidades policiais nos 129 concellos galegos que dispoñen na actualidade de axentes municipais, ata o punto de ter máis dun 10% de prazas en cubrir. Fai unha media de 1,8 vacantes por cada 1000 habitantes. Se cumpríramos a Lei de Coordinación de Policía Local do ano 2007, que estamos a reformar, de 2.500 prazas que hai agora deberíamos chegar a máis de 4.200 axentes. En conclusión, un de cada 5 concellos incumpre a lei da Xunta, que segue ausente e aparece xusto antes das eleccións ao Parlamento para facer pequenas reformiñas. Por non falar dos concellos, onde nin hai nin se agarda o corpo de policía local. Existe unha situación moi crítica en 10 concellos onde só existe un policía que se ocupa de velar pola seguridade cidadá en todo o seu concello, sen posibilidade de facer turnos nin repartirse vacacións, conciliar a propia vida familiar. Estamos ante un problema económico, por moitos concellos non poden soster o corpo de policía local, e fai que non se podan cubrir as baixas, vacantes por xubilacións e os propios traslados. Onde está o goberno de Feijóo para solucionar estas eivas? Nin está, nin se agarda xa. Pero é que, ademais, o goberno central decidiu conxelar as plantillas das administracións públicas, prohibindo cubrir prazas que ían quedando vacantes, salvo o personal de sanidade e o personal docente, que non se permitía unha tasa de reposición do 10%. Logo, acordoulle e aceptou unha alegación das organizacións policiais para que, entre as excepcións, tamén se incluísen as forzas e corpos de seguridade do Estado. Algún concello, principalmente, ou con os máis pequenos ou alguno mediano non cubriron nin sequera ese 10% permitido por falta de recursos ou porque o 10% de unha, dúas, tres e incluso 10 prazas non dá para convocar unha praza vacante. Lexislan ao grande e logo veñen as consecuencias indescriptibles porque precisamente nestes concellos é onde peor cobertura de seguridade cidadá hai despois de anos de crise e despois pasa o que pasa por aí adiante. A finais do ano 2014, o Consello de Ministros acordou incrementar do 10 ao 100% a tasa de reposición de efectivos nos corpos de policía local para os concellos que cumpriran cos seus objetivos de estabilidade orzamentaria e débeda pública. Nos presentamos unha emenda de totalidade a este proxecto, solicitando a súa devolución ao Goberno. Esta modificación é minimalista, ademais de ser un claro exemplo de lexislar por lexislar, sen dar resposta aos problemas reais. Con total evidencia, obvía avances normativos relacionados coa protección da maternidade, de cando menos sería desexable habilitar ao Goberno para que incorpore o desenvolvemento regulamentario do proxecto de lei, normas de protección para a situación do embarazo, parto ou puerpóreo, especialmente nas probas de acceso ás prazas de policía local. Isto aparece recollido na regulamentación da oposición da Policía Nacional, da que se pode mirar o modelo e incluso mellorar, no caso de que as aspirantes non poidan realizar as probas físicas por embarazo ou parto, farán todas as demais, quedando condicionado o seu ingreso ao corpo na superación daquelas, que de acordo coa súa cualificación global na convocatoria en relación coas demais aspirantes, lle corresponda. A interesada podería realizar as indicadas probas físicas no momento que se estableza a seguinte convocatoria. E se nesa data non puidera por mor doutro embarazo ou parto debidamente acreditados, podería realizalas no mesmo momento dunha inmediata segunda convocatoria. A incorporación podería ser coas admitidas ou admitidos nesa convocatoria na que superara as probas físicas. E non podemos deixar de demandar un artigo dedicado especificamente á protección da acción sindical e da negociación colectiva no corpo da policía local, según recolle o Estatuto Básico do Empregado e Empregado Público, pois a policía local é personal funcionario, e nos remitimos ao artigo 15 dos dereitos individuais exercidos colectivamente, sexa o que
E, a liberdade sindical e a negociación colectiva e a participación na determinación de condicións de traballo. En xeral, atopámonos neste tema perante unha IVA crónica nas modificacións normativas impulsadas polo Partido Popular, que van minguando ou obviando a regulamentación que debe proteger o dereito á negociación colectiva e a representación sindical que entendemos básica para a defensa dos dereitos das traballadoras e traballadores. Outra excepción de moito peso afectalle a que a modificación pasa por alto a necesidade dos concellos de colaborar para prestar os servizos de policía local agrupados. Non nos parece realista obviar o avance legislativo cando as normas máis recentes contemplan vías de colaboración que se abriron a partir da modificación da Lei de Bases de Réxime Local, que ampliou a posibilidade de conformidade co previsto na disposición adicional quinta da Lei Orgánica de Forzas e Corpos de Seguridade, que foi regulada por orde 2944/2010 do 10 de novembro, pola que se determinan as condicións para a asociación de municipios coa finalidade de prestar servizos de policía local. Creemos tamén que o articulado debería definir tanto requisitos como procedimento de colaboración intermunicipal, pero como o Goberno de Feijóo se marcou como obxectivo xestionar menos do que lle corresponde polo Estatuto, así nos loce o pelo. Non vayan pensar que é algo imposible. Miren para Cataluña, País Vasco ou mesmo Madrid, que xa no ano 91 estableceu unha normativa ampla para garantir a mancomunidade dos servizos de policía local no marco das súas competencias. Dous ou máis concellos limítrofes pertencentes a unha mesma comunidade autónoma e que non dispoñen separadamente de recursos suficientes para a prestación dos servizos de policía local poden asociarse para a execución das funcións asignadas ás policías locais, de conformidade co previsto na disposición adicional quinta da Lei Orgánica 2/1986 do 13 de marzo de Forzas e Corpos de Seguridade. Na actualidade, o chamado Convenio de Colaboración Intermunicipal posto en marcha polo Ministerio de Interior, avalado e difundido aos concellos pola Xunta e a Federación Galega de Municipios de Provincias, permite colaboracións entre policías locais, pero limítase a eventos previsibles, como pode ser a celebración das festas patronais. Ante esta inanición, mesmo representantes como a Senpol, a Asociación de Xefes e Mandos da Policía Local de Galiza, reclaman ir máis alá e pretenden que esa colaboración, que na actualidade está estancada, xa que a comisión estatal que se creou para impulsala está paralizada, se permita en supostos de emerxencias en sinistros graves de circulación, controis de seguridade ou tráfico que requiren instrumentalización ou cualificación personal especial, ou en inspeccións administrativas que requiran especial cualificación. Mesmo, os mandos policiais agardaban a que a proposta que foi tramitada a Dirección Xeral de Emerxencia e Interior se recollera na reforma desta lei. Por que non mancomunar o Servizo Público de Policía Local entre varios concellos? O Goberno de Feijóo non pode facer nada porque non reclamou as competencias correspondentes ao Goberno Central nos anos que ocupa a presidencia da Xunta. Ademais, dentro desta modificación á Lei de Coordinación de Policías Locais, temos que engadir a emenda de artigos que tampouco aparecen modificados. E entendemos que é importantísimo dentro do que é o artigo 9 da Lei do 2007 a uniformidade, porque entendemos que todas as persoas, membros da policía local, deben dispoñer das EPIs pertinentes para a prevención de riscos laborais, nomeadamente os chalecos antibalas. Tamén entendemos importantísimo que o artigo 11 debería ser modificado, que é o que se refire aos medios técnicos que son elementos, aparellos e sistemas dos corpos de policía que empregan para cumprir coas súas obrigas. Pois entendemos que para garantir a súa formación continua e práctica, os concellos poderán proceder mancomunadamente dunha galería de tiro, pois, desgraciadamente, a realidade é que hai axentes de policía que non teñen arma cando é obrigatorio. Pois, xustificar ter arma significa dispor de armeiro dunha galería de tiro e toda unha loxística que non se poden permitir. E isto sí que é unha gran eiva en moitos concellos, non só donde só hai un policía local, donde incluso hai un número importante dos mesmos. Entendemos tamén importantísimo que se debe exixir o coñecemento e oral escrito da nosa lingua, según determine a propia legislación.
Tamén entendemos importantísimo que xa falamos antes no acceso ás probas para, e exames de policía local no tocante o tema de mulleres embarazadas. Esto referente, bueno, a diferenciación dos distintos colectivos que conforman este corpo, que no caso de embarazo das funcionarias dos corpos de policía local ou de funcionarias policías dos concellos que non teñan constituído o corpo de policía local, serálles de aplicación o que dispón a lei 31/95 do 8 de novembro de prevención de riscos laborais en materia de protección da maternidade. En dita lei se recolle a avaliación dos riscos das traballadoras en situación de embarazo ou parto recente a axentes procedimentos ou condicións de traballo que podan influir negativamente na saúde das propias traballadoras ou do feto en calquera actividade susceptible de presentar un risco específico. Xa que na propia adaptación ao traballo siga habendo gran risco, e entón entendemos que hai certo tipo de traballos como traballar pola o traballo nocturno e o traballo por turnos pode ser perigoso. Incluso o feito de poder ausentarse do traballo, ¿no?, con dereito a remuneración para a realización de exames prenatais e as propias técnicas, ¿no? Incluso en caso de non haber un posto axeitado a súa condición ou a este estado, incluso unha baixa, ¿no?, unha suspensión temporal. Tamén entendemos que se debe modificar o artigo 15 referente que o establecemento da xornada e o horario, os descansos e o resto de condicións de traballo serán obxecto das negociacións co representantes sindicais nos termos previstos pola legislación vixente, xa que na propia modificación non aparece nada de nada da propia labor do sindicato. Tamén entendemos que é importantísimo salientamos que o feito de que todos os e as axentes de Policía Local de Galiza reciban obrigatoriamente formación en igualdade de xénero e prevención e loita contra a mesma, porque entendemos que sí, faltan moitos cursos. Ademais, en todos os corpos de Policía Local de Galiza existirá un grupo de xentes cunha avaliación positiva en formación e sensibilización específica en igualdade de xénero e violencia de xénero, que atenderá as demandas heradas en relación á prevención e protección das vítimas, garantindo dito servizo durante as 24 horas dos 365 días do ano. Para garantir a prestación de ditos servizos, concellos poderán proceder a suscribir un acordo de colaboración de xeito que permita prestar un servizo mancomunado que garanta a mellor protección das vítimas. Isto si aparecía reflexado na Lei 11/2007 do 27 de xullo, na Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero, na que falaba das prevencións de violencia de xénero, que eran medidas de sensibilización contra a violencia de xénero, e o que era o propio deseño da elaboración e difusión das campañas, ¿no? Entendemos que a propia Xunta Galicia tería que poñer os acordos necesarios con outras administracións públicas para garantir a difusión das campañas de sensibilización entre os centros dependentes da administración local, as administracións de justicia e entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e a policía local. Tamén entendemos que se debe facer unha revisión de oficio das sancións para que dentro da data de entrada en vigor desta lei, da súa a propia aplicación resultasen efectos máis favorables para a persona funcionaria sancionada. Revisaránse de oficio resolucións, aínda que sexan firmes, cuxo cumprimento non se inicie ou finalice na debandita data. Non será posible a revisión de resolucións nas que se poña unha sanción de separación do servizo. Tamén entendemos que se deben revisar certo tipo de faltas que aparecen como graves, como moi graves, como pode ser incluso a propia exhibición de armas en caso que o justifique, ou como utilizalas en acto de servizo ou fora del, infringindo as normas que regulan o seu emprego, ou o feito do propio extravío da propia arma, que entendemos que é algo demasiado grave. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Fernández. Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.